Como ves a literatura para os rapaces, como ves a resposta, a recepción, por exemplo, dos teus libros, se ves posibilidades de que estes lectores novos nun futuro continúen lendo? Empezamos por aí. Bueno, a recepción por parte do alumnado, o que eu observo con respecto ás miñas obras, a reacción é boa, e en algúns casos mesmo moi boa. Supoño que será porque as obras miñas que len na aula pois tratan temas cos que eles se sinten mínimamente identificados. A violencia na adolescencia, o acoso cibernético, o acoso escolar, as relacións sentimentais, as primeiras relacións, e supoño que iso tira deles e que os anima a seguir lendo. Realmente o que penso é que é fundamental o traballo do profesorado na aula para crear futuros lectores e futuras lectoras. A miña visión con respecto a si eses lectores e lectoras que se van facendo na aula, no futuro, cando sexan persoas adultas, van ser consumidores de literatura, e en concreto de literatura en galego, aí a miña visión será un pouco máis negativa. A rapazada ten moitísimos estímulos, internet, a televisión, os videoxogos, e parece que a cultura sempre se fai de menos, e que a literatura é o menos importante. Comentabas toda esa temática coa que intentas establecer un vínculo cos teus lectores, pero supoño que a medida que ti vas madurando, a distancia de todo tipo, emocional, sentimental, para ti un pouco imaginar como poden ser as súas relacións sentimentais ou esas redes sociais que para eles son, o que ti dis, unha gran motivación, para ti deixan de ser algo importante e, evidentemente, concedes importancia a outras cousas. En caso de que ti teñas intención, porque te sentes cómoda, porque ves que as túas obras teñen éxito, como ves a posibilidade de manter esa proximidade con eles? É algo que me sae, eu creo que casi de xeito natural. Cando empezo unha obra non estou pensando, bueno, esta obra vai ser para a rapazada de calidade, o único que sei é do que vou falar. E normalmente, sí que son temas que son afíns a eles. Logo preocúpame moito de que a linguaxe e a maneira de expresarse dos personaxes esa é unha linguaxe que para eles é habitual, é normal, iso me parece fundamental, que a comunicación dos personaxes sea similar ao seu propio xeito de comunicarse, ou de conectar con eles, xa te digo, creo que é algo que casi me sae de maneira natural. Mellor na literatura que logo no ti a ti, mellor nas distancias longas, pero ben, nese sentido non teño queixa. E cando, a medida que van andando os anos, o que fago é convertirme nunha absoluta observadora. Cando teño cerca a rapaces e rapazas que son alumnos da ESO, ou incluso de bacharelato, estou moi atenta ás cousas que falan, como se comunican entre eles, as cousas que lles preocupan, e logo ese registro intento entregalo nas miñas obras. Pero supoño que estás coa idea de abrir o teu público, de dirixirte ao público máis adulto? Bueno, eu teño a teoría de que a literatura infantil e juvenil é unha literatura a que poden acceder persoas de calquera idade. Un libro infantil pode lelo un rapaz de 8 anos e tamén un señor ou unha señora de 90. Entón, para mí, a literatura infantil e juvenil é literatura para todos os públicos. Que logo a mí me tire a escribir obras máis concretas, unhas temáticas que igual son para persoas adultas. Sí, tamén, claro, estou traballando aí, teño aí no prelo un libro de relatos sobre a Segunda Guerra Mundial que está narrado de unha maneira que igual é un pouco dura para o alumnado. Canto a esas modas, sabes, esta cuestión de, bueno, é mellor que os rapaces lean o que sexa, pero o bo é que lean. Por exemplo, as modas de Harry Potter, as modas vampíricas, que, bueno, Harry Potter xa parece ser que nunca existiu. Cal é a túa
de impresión, non? É dicir, o esforzo que un creador a hora de imaginar un mundo persoal, de ofrecer un libro pois unha temática original. Como os enfrentades ante ese mercado que todo inunda? É que, curiosamente, falando de vampiros, eu teño que confesar que intentei ler pois un coñecido libro que se sabe de vampiros e me pareceu unha cousa terrorífica no peor sentido da palabra. Para mí é un mero produto de marketing. Literatura hai e haberá sempre de todos os tipos. Que pasa? Que, curiosamente, eses libros de vampiros que están tan de moda, que sobre todo o ano pasado ou o anterior, pois que foron unha auténtica febre, son obras en castelán e que papan a literatura en galego directamente, pois é bastante invisible, como para ir por riba, pois facela máis invisible pois con esos produtos de marketing. Que sirven para crear consumidores e consumidoras? Sí. De que tipo de literatura? Bueno, eso xa depende un pouco de cada quen. Iso é como o cine, pois hai persoas as que lle gustan ver pois películas, obras de arte, e hai outras pois que ven películas que igual son, bueno, pois dun xénero que non quero chamar de inferior, porque tampouco iso, non? As posibilidades que a literatura en galego ten de gañar mercado, somos un mercado pequeniño, a xente non é consciente de que a cultura tamén é un aspecto moi importante da economía, que en Galicia, por ter un idioma de noso, pois temos a posibilidade de crear un mercado. Editoras como Calandraca, como Oco, están obtendo en festivais internacionais premios de moitísimo prestixio, recoñecendo a súa calidade, é dicir, que podemos, grazas ao galego, temos creado aquí unha industria, e esa industria está proxectándose fora, aumentando a demanda de traballadores moi especializados, ilustradores, diseñadores, por suposto, os escritores, que é o fundamental. Como ves, entón, ese camiño, non? De gañar lectores fora, con traduccións, evidentemente? Con respecto ao que dices de Calandraca e de Oco e de toda a industria que manexan e que moven, non? Na feira do libro infantil e juvenil de Bolonia, que é unha das feiras máis grandes do mundo, onde se trata o tema da X, é impresionante ver o stand de Calandraca, a rindeira tan longa de ilustradores e ilustradoras que van ali co seu cartazón esperando para mostrar pois, a xente de Calandraca os seus traballos, non? E iso é un síntoma de que, pois, que en Galicia, efectivamente, pois hai moito potencial. É certo que o mercado da cultura galega, a literatura en concreto, pois é un mercado, pois, con respecto ao resto do Estado español, pois relativamente pequeno, pero curiosamente hai escritores e escritoras de moitísimo talento e fanse obras pois realmente boas, e a literatura galega pois é unha literatura de nivel que non ten nada que envexarle a outras literaturas do mundo. Logo está o tema de que os autores e as autoras que escribimos en galego, obviamente, escribimos en galego por unha cuestión de ideoloxía e por unha cuestión de defensa e de promoción da nosa lingua. Sería moito máis sincero, pois, escribir noutra lingua pois, que fose mayoritaria e teríamos máis opción de ter máis difusión. Ten moitísimo máis mérito escribir en galego e conseguir que a túa obra se traduce pois, a outras linguas. Hai autores e autoras galegos pois, que están moi traducidos. Por exemplo, un autor de literatura infantil e juvenil, Agustín Fernández Paz, ten obras non en tantas linguas, pero unha variedade de linguas, en francés, creo que agora están procurando unha traducción do xaponés, e teñen difusión. Fina Casal del Rei, outra, os dous premios nacionais tamén, a autora de Nix, que tamén ten obra traducida. Eu creo que aí a Xunta de Galicia, pois, para min, ten a obriga de crear unha institución, unha axencia, non sei como chamarle, de promoción do libro, unha axencia de difusión do libro, de difusión da literatura galega, para axudarnos os autores e as autoras a promocionar a nosa obra no exterior e procurar traduccións. Iso é unha loita de moitos anos atrás. De feito, a Asociación Galega de Editores pois lleva moitos anos na procura de que se cree unha institución dese tipo, non? De representación
para intentar, pois, que as obras se traduzan e conseguir visibilizar a literatura galega, que ten moito mérito e paga moito a pena, e conseguir facernos visibles no mercado exterior. Nós o que facemos é importar. Aquí traemos todo, non? Traemos a Harry Potter, traemos a, o que falábamos antes, os vampiros, traemos, pois, literatura de todo tipo, unha que é boa e outra, pois, que igual non é tanto, pero que sí que é moi consumida. Pero logo nós, pois, non apostamos pola exportación. Iso creo que é unha eiva moi grande. Aí eu creo que os poderes públicos, pois, teñen a obriga absoluta de apostar pola nosa literatura. En parte, ti estás en representación, non, da Asociación de Autores, estades intentando substituir, non, a función das institucións, intentando promocionar o libro en galego. Contanos un poquinho da experiencia, da receptividade que tedes, non, por parte do alumnado con esta actividade. Bueno, pois sí, eu formo parte da directiva da Asociación Galega da Libro Infantil e Juvenil, GALIX, e sí que estamos facendo pois unha serie de promocións de autores e autoras pois que van polos centros de ensino, polas bibliotecas, a visibilizar a súa obra, non? E a falar con o alumnado, pois os seus libros, da literatura galega, e a recepción do alumnado pois é boísima, é maravilloso poder falar con eles das súas preocupacións, o tipo de lecturas que lles interesa, tamén darlle a conocer obras túas que igual non teñen noticia, non? E é unha forma de achegarte a eles. En Galix, a asociación centrase basicamente niso, na promoción, na difusión e na visibilización da literatura infantil e juvenil. E aí hai que agradecer moito o labor do profesorado, non? Que eu creo que se a literatura infantil e juvenil funciona é porque nos centros de ensino pois hai unha serie de lecturas pois ou ben se recomendan ou ben se poñen como obrigatorias, non? E que aí a rapazada pois ten a oportunidade de coñecer a nosa literatura. Eu lembro cando era alumna deste instituto e lín Cartas de Inverno, teria 14, 15 anos, de Agustín Fernández Paz, e quedei absolutamente maravillada e non era consciente de que estaba lendo literatura juvenil, estaba lendo literatura juvenil. Coñecín a Agustín Fernández Paz pois, por medio desa obra e a partir dese momento pois, empecé a pescudar máis e máis e interesarme máis pola literatura galega, non? Ata o día de hoxe. É un mecanismo interesante o feito de que os autores e as autoras pois, poidan ter ese contacto co alumnado, me parece fundamental para que sepan que eres de carne e oso, que existes e que eres unha persoa física coa que se pode falar e coa que poden conectar e de feito se conectan ben.